O pabillón municipal da Fieiteira converterase este sábado pola mañá no centro de todas as miradas para os afeccionados ao taekwondo, coa disputa do Campeonato Galego Absoluto. A cita está organizada polo club anfitrión, o Natural Sport, e a Federación Galega de Taekwondo, e conta coa colaboración do propio concello. No campeonato tomarán parte un total de 25 clubs, ao redor de 120 loitadores, que competirán en distintos pesos e categorías. Del sairán ademais os representantes galegos que acudirán ao nacional. En este campeonato hai de inscritos cerca de 120 deportistas de todos os clubs, vale? E se darán cita pues los mejores deportistas que querrán clasificar para el nacional. El campeonato empezará a partir de a las 10 menos cuarto, tendremos la presentación de los equipos y a partir de las 10 se empezarán con los combates. O club anfitrión participará neste torneo con varios loitadores, agardando facer un bo papel e repetir os éxitos acadados en anos anteriores. Aínda así, nesta ocasión non van de favoritos. Los equipos a priori favoritos, está el Mats de Marín, está el Maz Sport de Pontevedra, estamos nosotros, pero bueno, como adelantó el presidente, el Mats de Marín este fin de semana pasado consiguió 5 medallas de oro, 4 de ellas en la categoría absoluta, y bueno, a priori es el equipo que puede proclamarse campeón en Ribeira. El año pasado nosotros nos proclamamos campeones en Marín y ellos vendrán con ganas de revancha y seguro que por lo menos va a ser entretenido. Dende o executivo local destacaron a importancia que ten para a localidade o feito de poder acoller este tipo de probas, animando aos veciños a acudir ese día ao pabillón municipal. A nosa ledicia e agradecimento ao Club Natural Sport Bidelgui, que non solo pois trae títulos e deporte a este concello, senón que é capaz de traer eventos tan importantes como pode ser este campeonato galego absoluto ou como pode ser o tamén conocido Trofeo Cidade de Ribeira, non? Aproveitarase ademais este campeonato para dedicalo tamén ao rexeitamento da violencia de xénero.